Señor Rueda, dixo vostede hai un ano que non ia caer na autocompracencia. Seguro que se lembra deso. Oye, pois foi desde aquelas e non parou. Autocomplacencia constantemente. Festa polos 100 primeiros días, festa polo aniversario das eleccións, festa pola investidura, só faltou unha verbena polo primeiro Consello da Xunta de Galicia, que ben podía ser. A este ritmo, temos que ir pensando en cambiar o Día de Galicia, non o día 25, o Día de Santiago, senón o 1 de agosto, creo que é o de San Alfonso. Temos que ir pensando neso. Unha festa, festivo autonómico, por suposto, con procesión, ofrenda floral e o himno galego que non falte. Que está vostede encantado de coñecerse, vímolo no seu último acto da Cidade da Cultura. Toda a xente de ben. Sentimos vergoña allea, créame. Créame que tamén moita xente do seu partido. Vimos festexar os seus supostos logros nunha cerimonia case de humillación aos cidadáns ali presentes, presentando como unha esmola o que son a consecución de verdadeiros dereitos lexítimos.